1992-1995, editada por Positivas. Lois compuxo o poema en xullo de 1995. O poema titúlase Prayer e di así: agora pecha os ollos e imagina que o que escoitas é unha pregaria atea, dirixida a ti na escuridade, por unha voz invisible e perdida nos templos dun amor ritualizado. Escoita como atravesa o silencio ese rumor carnal desesperado que se achega nocturno á túa existencia, contagiando cos seus os teus desexos, e penetrando en ti vaise asentando, inaudible e fatal, nas túas entranas.
Esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada, nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións, sen pausa. Nun cálido universo apaixonado voume dosificando con usura ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, ao punto de partida.
Somente se intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo. Descubrí que tan só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio. Só puiden evitar vivindo a sombra, inoculcarlle para sempre a quen amaba, doses letais de amor que envelenaba a súa calma cunha dor eterna. Sustituindo o desexo polo exilio, iniciei a viaxe sen retorno, deixándome levar sen resistencia ao fondo dunha interna aniquilación chea de nostalgia.